Este sábado 11 tedes unha cita na sala Sonar. A partir das 10, 10 e media da noite, pois ali Adelaide's Garden van medrar porque van deixar de ser dous irmáns e a cousa vai xa convertir nun cuarteto ou nunha banda. Andrés e Javier, 10 e media da noite, non? Uh -huh. E É cando comeza o concerto, pero as portas ábrense ás 10. Ás 10 da noite. Na sala Sonar. Iso uh é. -huh. E presentade la banda sí. está descansos de estar sós no mundo. Sí, demasiada soidade. Era un salto obrigado. Hai que renovarse. Eides estar, estar Bolos Dous, uh -huh. Aitor García, sí. Andrea uh -huh. tamén, uh -huh. Os catro. Uh -huh. eh, invitada. Algún invitado, sí. Algún invitado ou invitada? invitada, non é es que Invitada, ¿no? sí. Era desde demasiados <laughs> homens e había que... <laughs> que había que, que sopesar, sí. sí. En que, en que muda um, da, do dúo a banda? hai máis riqueza, máis riqueza musical. É son son é moito máis envolvente e máis volumen mm. Mm. Pero non renunciades o, o a vosa identidade. Non no? seguimos con acústico, con. Si, sí, ¿no? e os temas están prácticamente respétase a súa a súa forma orixinal, que mm. é tamén algo que lle agradecemos moitos músicos que que suman eh da maneira máis, máis respetuosa posible ¿no? sí. Presentada banda e eh, presentades un recopilatorio Un recopilatorio que ten cancións inéditas mm -hmm. Que ainda non están publicadas Porque xa sabemos eso, eso vos O que en seis anos levades sete discos Camiño do oitavo E eh, dous recopilatorios mm -hmm. Como os grandes Como os grandes É que sodes moi grandes, eh? <laughs> <muy> grandes, eh? <risas> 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 Vémonos na sala sonar Si, sí, señor. Muy día 11 mm -hmm. Sábado día 11 A partir das 10:30 da noite, da noite, empezamos. Moi mm. ben. Eh, moita merda. Moitas gracias, gracias Carlos. Xa saben, dez, dez e media, entre dez, dez e media da noite deste sábado, día 11, na sala Sonar actúan a The Lens Garden que, aparte o que van facer é presentar a banda e presentar o seu novo disco recopilatorio.